Ola, moi bos días a todos e a todas. Eu son Nora e estou xunto cos meus compañeiros e compañeiras que xa irei presentando. Estamos na Radio Fábrica de Poetas da Biblio do IES Poeta Díaz Castro de Guitiriz. Nós sempre temos un lema, que nunca debedes esquecer. Un poema bonito e todo comeza cun sorriso. Agora que xa o sabedes, imos comezar. Os gatos, como moitos outros animais, son os amigos de moitas das nosas persoas maiores. E hoxe, os meus compañeiros Bruno, Alberto e Diego vamos contar un poema sobre gatos. E xa non me enrollo máis, xa poden empezar. Hola a todos, vamos a ler un poema da sección Gatos. Este poema titúlase Frío. Esta mesa está fría, esta man está fría, esta agulla está fría. O estetoscopio está frío, a enfermeira está fría, este cuarto está frío. O único que está quentiño é o charco de urina deste retinario que fixen nas rodas da veterinaria. Bueno, adeus a todos e a todas, acaba a sección dos gatos. Damos paso á seguinte sección. Gustouvos o poema, tiveron moi boa elección, verdade? Eu sempre digo unha cousa, os humanos comen os poemas e os poemas están cheos de sabedoría. Eu pregúntome, que comerán os humanos cando non queden poemas? Non sei se o pillastes, pero senón cando o fagades e desmedar a razón. Cambiando un pouco de tema. Hoxe choverá, quentará o sol, non o sei, pero ímolo descubrir coas miñas compañeiras Lorena, Paula e Natalia. Bos días, o vendres 18 hai 100% de probabilidades de que choiva. 5 grados de mínima, 10 grados de máxima e vento a 10 km por hora. O sábado 19 haberá 100% probabilidades de chuvia, 5 grados de mínima, 11 de máxima e vento a 15 km por hora. O domingo 20 haberá 100% de probabilidades de chuvia, 9 de mínima e 14 de máxima, e vento entre 15 e 20 km por hora. E o lunes 21 hai 100% de probabilidades de que choiva, 5 grados de mínima, 15 grados de máxima e vento a 30 km por hora. O martes 22, 100% probabilidades de chuvia, 6 grados de mínima, 15 de máxima e vento a 25 km por hora. E por último, temos o miércoles 23 con 100% probabilidades de chuvia, 6 grados de mínima e 14 de máxima e de vento 30 km por hora. Fixar o tempo que fixera, íamolo pasar moi ben, porque os humanos sempre estamos a mirar formas de buscar algo que nos entreteña, ou de mirar os lados bons ás cousas. Todos e todas saberemos polo menos un refrán, e a miña compañeira Nereide rematará esta sección cun refrán de outono. Outono bonito. Folliñas no chan, castañas asadas, que ricas están. Bos días, son Sandra e hoxe xunto coa miña compañeira Carla ímonos informar de algunhas actividades previstas no Concello de Guitiriz. Unha das actividades chamase Lembranzas de Guitiriz, que terá lugar na Casa Habanera o luns, de 6 a 7 da tarde, para as persoas maiores de 55 anos. Outra das actividades que podedes facer son receitas de outono con poesía. E o prazo para enviar a vosa foto hasta o 21 de novembro. E para enviar a vosa foto tedes lo que enviar ao biblioteca@concellodeguitiriz.com. A última actividade que hai prevista é na Casa Barxa e hai de inscripción do 21 de novembro ata 13 de decembro. 10 sesións de 60 minutos de xoves ás 6:30. En xaneiro os días 12, 19 e 26, en febreiro 2, 9, 16 e 23, en marzo 2, 16 e 30. E ata aquí o noso programa de hoxe. Queremos nomear o noso técnico de son, o noso compañeiro Juan, que como o resto esforzouse moito para que isto saíra adiante, e saíu. Tamén queremos agradecer á nosa profe Sandra, porque sen ela isto non sería posible. Un saúdo e atopámonos nas ondas o próximo día.